A riqueza mineral formou parte da historia da comarca do Deza dende o século XIX, cando comezaron a constar concesións mineiras de estaño na zona, moito antes da explotación de Fontao, que hoxe coñecemos e con investimento inglés. O comezo do século XX representou a época de modernización das explotacións mineiras e de gran actividade nas minas de Fontao, empregando cada vez máis traballadores. Tras cambios de donos, folgas e movementos sindicais ao comezo da década dos 30, os anos da Guerra Civil, previos á Segunda Guerra Mundial, foron tempos de reactivación da minería do estaño e do wolframio. Neste período, co conflicto bélico en portas e a maquinaria de armamento a plena produción, comezaba a facerse sentir xa un incremento da demanda do wolframio que arrastrou a alza dos prezos e, polo tanto, da extracción do mineral. A finais de 1944, o mercado de wolframio sufriu un espectacular descenso en Galicia, que levou a unha progresiva diminución da produción. Finalmente, tras anos de alzas e baixas, unha caída de prezos provocou o peche da explotación en galerías no ano 1963. Ata 1974, a empresa aínda continuou explotando algúns xacementos a ceo aberto, pero tamén estes deixaron de ser rendibles e desaparecería toda a actividade mineira en Fontao e os seus arredores. Como residuo das épocas de actividade, quedaron na zona boa parte das instalacións da empresa. A planta de procesado do mineral, o poboado construído nos últimos tempos, bocaminas, gabias e a gran zanxa mineira. E tamén, aínda en funcionamento, as centrais hidroeléctricas que ata a data forneceran ao complexo mineiro. No Museo da Minería de Fontao, baixo reserva previa necesaria, pódese coñecer mellor a historia da intensa actividade extractiva de metais durante o século XX na contorna do río Deza.